Ai, Dios mío, como me ten todo isto, che de mierda, que isto non... non pon anos. O seu abuelo, todos cheos de mierda, que non do fui todo. Ai, mamá, a logo xa chegaches. Sí, bonitiño, xa cheguei. É que eu tiñate ocupada cos asuntos da apestosa Nova República. Mira, non lle chamen apestosa a Nova República, porque, vamos, contenta que me pose me te chamas apestosa. A Nova República é o único sistema paritario e igualitario que fai que non lle teñamos que pagar a xente que non fai nada, non como os campechanos esos monárquicos que non fan nada máis que desviar fondos de sistemas machistas a conta de suíta. Pero é que, miña nai, esos sistemas autoritarios son os únicos que fan dominar a xente co poder do lado oscuro. Que poder oscuro nin que cona? Mira, non me toca la moral, Xa estou dun lado oscuro que me sale por... Ai, Dios mío, Dios mío. É que... Así me tes, que teño que limpar eu todo. Moito lado oscuro, pero despois, claro, oscuro de roña. Pero aquí, a ver, xa sabes que iba a limpar eu nun minutiño. O que pasa é que, claro, chego canso do desguace e quero descansar un ratiño. Descansar un ratiño, descansar ajotadiño. Ai, meu pobre, miña xoia. Ai, pa un pouco que traballas e xa estás agotado. Que ti naciche agotado, Dios mío querido. Mira, a culpa é de teu tío Lu, xe yo dicía eu. Culpa de teu tío Lu, tanta mierda do Jedi e así quedache. Ai, Dios. Bo, do que lle valeu, menos mal que agromou en min o lado oscuro. Ai, co lado oscuro, me cago na cona, hombre xa, o lado oscuro. O oscuro ibeche poñer eu cu. Ai, se che chego eu a entrenar. Bueno, muller. Non che iba a facer o que che fixo teu tío. Bueno, muller, non te poñas así, non te poñas así. Mira, vou a por un bocadiño a cociña, vale? Teño fame. Marcha, que contenta me traes. Ai, entro da República, de verdad. Nesta casa nin cociñen, estou segurísima. Así está nos huesos. Bueno, xa vou eu a facer algo. A ver, vou vos contar unha cousa. Resulta que aquí cociñamos rei máis eu de cando en cando. Eu son chivos máis de pratos precociñados, e despois quentalos no micro. E rei é de veganizado todo. Pero cando vos ven miña nai, iso si que é comida. Que faz, Roliño? Xa estás falando só como teu pai, co fachendosiño que me era. Mira, trouxenche aquí un costelar de van e unhos oviños de por da aldea. Iso si que é comida. Ninguén fai os oviños de por como a ti, miña nai. Xa che sei os meus, Roliño. Pero non me faga la pelota porque ter 10 minutos para comer todo, despois saco o plato. Pero 10 minutos é moi pouco tempo. Bueno, pois xa estás gastando un. Así que aproveita porque eu despois saco o plato. Pero ti xa sabes que eu sou moi lento. Lento, xa sei que eres lento, naciche lento, meu fillo. Que é o día que naciche, veña a soltar auga, un pouco máis, enche unha piscina, non salía nada da cona. Pero, hostia, mamá, non me fales estas cousas, non te estou comendo. Que escrupulusiño mi és. Tanto lado oscuro, e despois vaiche dar escrúpulo que che fale do día do teu nacemento. Anda, come. Jo, é que me aburro comendo. Abúrrome, que non sabe nin falar con propiedad. Mira, e aburrese a xente pobriña que está na terra que non poden nin salir por culpa do coronavirus. Sí, escutáchelo, eses sí que son tenebrosos. Resulta que tiñan que estar metidos na casa en cuarentena e marcharon todos para as súas casas na costa a infectalos a todos. Eso sí que é ter o lado oscuro no corpo. Tanto lado oscuro, ai, ni tanta cona. Mira, estásme quentando. Non che vou a dar nin o poste, nin vas a ver a tele. Non! Esta é unha das cousas que podedes facer en estado de alerta. Buscade a creatividade. E non saiades á rúa se non é estritamente necesario. E se saídes, non tedes que levar máscara como o pailán este se non estades infectados. Tocade canto menos cousas posibles mellor e lavade ben as manos ao chegar.
E ti lavache as mans antes de comer? Hostia, non. Mira. Ai, pasa, pasa. Cago na cuna que puto.